Bueno, imos a empezar a ver a parte xa de política de esta unidade. Se vos fixades, realmente cando estamos vendo isto, perdón, temos que prestar atención non só aquí imos a ver cuestións políticas, sino que estas cuestións van a estar relacionadas cos retos da sociedade actual, e que imos a centrarnos nos temas de felicidade, neste caso sería un tema de felicidade comunitaria e nos temas de xustiza. Aquí é o que tende ser o índice, e neste pequeno vídeo o que imos a mirar é precisamente estes puntos que están aí marcados, que como podedes ver é o tema da responsabilidade, e logo imos a centrarnos un pouquiño nos inicios do tema de responsabilidade cívica, democracia e cidadanía. Podemos empezar lendo o texto 6, ese que tendes aquí, que es de Jonas, e, se vos fixades, está extraído dun libro que se chama El principio de responsabilidad. Por lo tanto, se vos fixades agora mesmo no texto e de saber como eu vos marquei en negriña, aquí tendes responsabilidade e responsabilidade. Se miramos un momentiño o texto, imos a ver que realmente o que Jonas está planteando é que, dado como ten avanzado, non, a técnica nos nosos tempos, ha aumentado moitísimo, non, o noso poder, e fixadevos, a partir deso, precisamente, imos a ter que repensar, non, o concepto de responsabilidade, e que este concepto se centrara, mirade, ou estivera, ubicado no centro da ética. Polo tanto, imos a ter que traballar sobre este concepto e elaboralo, máis ben reelaboralo, non? Por que? Porque a haber novidades aquí en canto ao poder, tamén imos a ter novidades en canto á forma da responsabilidade. Se vos fixades, as novas dimensións do poder tecnolóxico van a aumentar moitísimo as consecuencias das nosas accións, e con eso o que vai a suceder é que se vai a expandir a nosa responsabilidade respecto a esas accións, obviamente. Cara a cuestións que antes non se daban. Antes non se daban. E todo isto o que vai a facer é impoñer responsabilidade moral e tarefas novas. E unha desas tarefas, precisamente, é repensar a nosa responsabilidade. Por lo tanto, fixádevos, no centro da ética vamos a ter a elaboración do concepto de responsabilidade, e non só eso, sino que imos a ter que repensar a nosa responsabilidade. Vexamos agora que din respecto desto, que di Jonas, por exemplo, Apple. Xa o tendes aquí, que imos a mirar a Carlotto Apple e a Hans Jonas, o que din respecto desto, para contextualizar un pouquiño máis o que o texto número 6. Cando se está falando de que temos uns poderes actualmente que van a ter unhas consecuencias importantes, do que estamos a falar é basicamente do progreso científico técnico e da globalización. Estas dúas cousas,
fixadevos, van a plantexar problemas hoxe que antes non existían, que van a requerir a cooperación e a responsabilidade, mirade, aquí o tendes, e a responsabilidade de todos os implicados. Vos xa coñecedes a Karl Otto Appel como unha persoa que o que vai a propoñer é unha ética dialóxica, ou sexa, que xa sabedes que el o que vai a propoñer nesa ética é que hai que ter en conta a todos, a todas aquelas persoas que poden dicir algo ao respecto ou que poden facer cousas que teñan consecuencias, non? Entón, tanto Apple como Jonas van a cuestionar a falsa idea de progreso que nós temos, entendendo que progreso sempre é únicamente progreso científico-técnico. Porque grande parte do progreso científico-técnico que nós temos hoxe se apoia ou produce, da igual, a destrucción do planeta. Polo tanto, o que eles van a propoñer é que hai que interpretar, fixadevos, ou reinterpretar a idea do progreso, de progreso. E en que sentido? O sea, que criterio imos a ter agora? Xa non imos a ter o criterio puro e exclusivo de progreso científico-técnico, senón que imos a ter que rever, repensar, reconceptualizar a idea de progreso dende a asunción das responsabilidades, vale, que temos ante as consecuencias das nosas accións. E vai a ser moi importante o ter en conta as xeracións futuras. No sentido de que, polo menos, estas xeracións futuras reciban un mundo tan habitable como o noso. Porque cando falábamos en Apple de interlocutores válidos, ou virtualmente válidos, ou interlocutores virtuais, as xeracións futuras son interlocutoras virtuais. Nos poderíamos estar falando ou, digamos, facendo entrar as xeracións futuras no noso diálogo. Entón, neste momento que esta xente se encontra é que ningunha das éticas que se fixeron a toda agora permite asumir este reto. Ou sexa, que reto? A idea de, por un lado, ter en conta xeracións futuras, o cal sale de asumir responsablemente as consecuencias das nosas accións, vale? E, que non vos lo mencionei no momento, pero vedes aí xa en negriña, tendo unha consciencia planetaria e non simplemente unha consciencia moral individual. Ningunha das éticas, vos dicías que hai hasta este momento, permiten asumir este reto. Polo tanto, vai ser necesario un novo imperativo ético. Vale? E ese novo imperativo ético, como vos xa sabedes, Apple é un seguidor de Kant, vai a tomar a forma do imperativo categórico, pero non xa de unha ética que se basea nunha razón monolóxica, sino, como vos xa sabedes, unha razón dialóxica. E de aí o que xorde é precisamente este imperativo, que é un imperativo de responsabilidade, o principio de responsabilidade, que se mirades é do que estamos falando, non? Constantemente, mirade, aquí, vedes, aquí, é do que estamos falando constantemente. Este principio de responsabilidade vai a dicir que obremos, acordadevos, obremos de tal modo que os efectos, mirade como ten agora en conta os efectos da túa acción sexan compatibles coa permanencia dunha vida humana auténtica na Terra. O problema que
ten este principio de responsabilidade, que en principio todos podemos ter en conta que aporta cousas interesantes a hora de pensar ou repensar as consecuencias das nosas accións, no sentido de que non só van a revertir sobre nós ou sobre 4 ou 5 persoas que estén ao redor de nós. Por exemplo, tirar unha pila que xa está esgotada, tirala nun río, por exemplo, non só me afecta a min, sino que a contaminación que esa pila produce vai afectar a moitísima xente, non? O problema que nós temos hoxe é que, aínda que teñamos en conta que debemos ser responsables, a responsabilidade é moi difusa, é difícil de identificar, con grandes problemas actuais ou en grandes problemas actuais como poden ser problemas de epidemias, crisis financeiras, cambio climático, etc. Se vos fixades, agora imos a mirar un novo tema, porque nos imos adentrar nun novo tema, que é o tema, se eu podo ampliar isto, que xa lo pude hacer, ou pude facer, que é o tema da democracia e a cidadanía, que vai a ser, digamos, que vai a ser tratada dentro do tema da responsabilidade, pero agora, en concreto, estamos especificando a responsabilidade cívica, non? E dentro deso imos a mirar algúns apartados do punto do 6.1, donde nos imos a centrar na idea de cidadanía, e imos a ver como se xenerou históricamente esta idea e que fundamentación filosófica ten. Se os fixades, o punto de partida de todo isto é que os seres humanos somos seres sociais. Os seres humanos somos seres sociais e, polo tanto, necesitamos non só vivir, senón convivir, necesitamos doutros humanos para vivir, e que nos imos a ter conta aquí que unha das formas de convivencia social é a comunidade política. Hai outras formas de convivencia social, como pode ser a familia, vale? Si nos fixamos nas características desta comunidade política, que é o que tendes aquí, no 6.1.1, a comunidade política, isto de aquí, este apartado, imos a ver que a palabra política provén do grego polis, que quere dicir comunidade organizada e autosuficiente, vale? Na actualidade esas comunidades son máis amplas, sabedes que no mundo grego eran pequenas cidades-estado, e dentro, fixadevos, desta forma de comunidade que está organizada dunha determinada maneira, nós temos que ter en conta cal é a especificidade da convivencia política, e é que vai estar constituída por un conxunto de relacións entre iguais en principio. Isto se dá especialmente na democracia, como veremos logo, polo menos a nivel teórico, non? E que vai a estar este conxunto de relacións, fixadevos, vai a estar regulado por normas, isto é un elemento importante, e tamén vai haber un poder que vai a ter autoridade para impoñer ditas normas. Ben, tendo en conta isto de que estamos falando cando falamos de política, de comunidade política e da especificidade da convivencia política, que non é o mesmo que a convivencia familiar, por exemplo, ou a convivencia entre amigos, imos a ver a idea de cidadanía. Se vos fixades, cidadán ou cidadana é unha persoa que non está suxeita ao poder de ningún outro a hora de tomar as súas propias decisións. Entón, nese sentido, unha cidadana ou un cidadán é a señora ou o señor de si mesmo. Vale? Non ten señor. Por exemplo, para que vos fagades unha idea, nunha polis esclavista non hai cidadáns. Hai esclavos e amos. Nunha sociedade feudalista tampouco hai cidadáns.
hai vasallos e señores. E os vasallos, fixadevos, non poden tomar decisións propias, senón que teñen que acudir a outro para que tome as súas propias decisións, non? Nese sentido, se nós entendemos que o cidadán é unha persoa que é señora ou señor de si mesmo, pode os exixir aos demais que respecten os seus dereitos e ao mesmo tempo, con isto, non, como dúas caras da mesma moeda, o que vai adquirir é unha obriga de respectar os dereitos das outras persoas. Isto, se vos fixades, implica, por un lado, un sentido de pertenza a unha determinada comunidade, pero tamén un sentido de igualdade, que o hemos reflectido aquí. Ou seja, esa persoa ten dereito a que lle respecten os seus dereitos, pode exixir eso, non? E, ao mesmo tempo, contrae a obriga de respectar os dereitos das outras persoas precisamente para que exista igualdade e todo isto vai estar baseado na noción de xustiza, porque se entende que non se cumpre esa noción se, por exemplo, ti tes dereito a que respecten os teus dereitos, pero ao mesmo tempo ti non tes ningunha obriga ahora de falar, non? De respectar a outras persoas ou dereitos das outras persoas. Vale? Esta noción de xustiza é a que debe regular a relación entre os membros da comunidade. Seguimos entón coa idea de cidadanía, aquí o tendes, e se vos fixades imos a ver que pasaba na antiga Grecia, e logo imos a ver que pasa na actualidade, e que tipo de cousas exixe a condición de cidadán ou de cidadana. Na antiga Grecia é onde xorde a idea de que os membros dunha comunidade poden ser cidadáns. En que sentido? En que se gobernen a si mesmos. E que se gobernen a si mesmos en pé de igualdade. Isto xorde na antiga Grecia. E vai estar baseada esta idea de igualdade e de autogoberno en dúas ideas ou dous conceptos. Por un lado, o de isonomía e por outro, o de isegoría. A isonomía é a ciudadanía entendida como igualdade ante a lei. Vale? Por que? Porque gracias á isonomía todos eles considerábanse iguais ante a lei. Todos os cidadáns eran iguais ante a lei. Todos os cidadáns. Iso non quere dicir que todos os habitantes foran cidadáns. Son dúas cousas diferentes. E a isegoría o que fai é referencia a unha cidadanía entendida como igualdade ante a asamblea. A isegoría o que fai referencia é a igualdade a hora de falar ante a asamblea. Ou seja, que todos os cidadáns, fixádevos, todos aqueles que podían tomar decisións e que eran cidadáns en pé de igualdade, podían falar na asamblea que era onde se decidían os asuntos públicos. No? Na actualidade, o concepto de cidadanía ponse en clarísima relación coa democracia e cos dereitos humanos. Hoxe nós non entendemos, vale, o concepto de cidadanía separado do que é unha sociedade democrática. Entendemos que se non é democrática a sociedade, aí non hai realmente cidadáns, e ademais, se non se respectan nesa sociedade os dereitos humanos, tampouco estamos tendo cidadáns de pleno dereitos. Na actualidade, o concepto de cidadanía vai integrar, por un lado, o que integraba o concepto de cidadanía grega, que era unha cidadanía política, ou seja, de intervención, de participación, no que era na vida da polis. Ademais deso, vai integrar o concepto romano de cidadanía, fixadevos agora, xurídica, ou seja, de especificación de cales son os dereitos e cales son os deberes deses cidadáns, e xa do tempo actual vai incorporar o concepto de cidadanía mundial. Entón, o que se pretende dicir con isto é que os dereitos que teñen os cidadáns, os dereitos da cidadanía nos países máis desenvolvidos, non deberían quedarse aí, senón que deberían estenderse ao resto de países do mundo. Non?
Tendo en conta isto, hoxe, na actualidade, non? Hoxe podemos dicir que a condición de cidadá vai exixir, digamos, que se cumplan 3 requisitos. O requisito do recoñecemento, do exercicio e da existencia, como vos dicía anteriormente, vedes aquí, de sociedades democráticas. En canto ao recoñecemento, hai que ter en conta que a condición de cidadá debe serlle recoñecida dun xeito efectivo, e non únicamente legal a todas as persoas. O seja, non é que sea cidadán simplemente no papel, porque o di o papel, sino que ese recoñecemento ten que ser un recoñecemento real. Ademais de eso, a condición de cidadá exixe unha segunda, que se cumpla, fixadevos, un segundo requisito, que é o exercicio, entendendo que a condición de cidadá é unha condición activa respecto ás responsabilidades cívicas, porque estamos falando de cuestións de convivencia política e convivencia cívica. E, por último, xa engancha, con isto que vos dicía aquí de democracia, vos fixades aquí, democracia, vale? A idea é que, como vos dicía antes, que nos sistemas políticos non democráticos a cidadanía é entendida como unha condición pasiva, polo tanto, vedes que aquí xa versus non pode suceder, de dereitos respecto a un Estado. Eso non pode ser. Por eso se propoñen a existencia de sociedades democráticas como un dos requisitos para dicir que a condición de cidadanía ou condición de cidadán ou cidadana existe, e é que se permita participar activamente aos cidadáns.